Presten atención, señores, o cego que vai cantar a historia de Celavella, un relato criminal. Tempera a voz e a zanfoña para mesmo comezar. Veñan e escoiten agora que lle lo imos contar. Por ser cego non lles minto, anque os feitos non nos vin, que son cegiño de todo desde o día que nacín. Hai anos que ali mataron no río unha rapaza, a culpa levou na un mozo Belisario se chamaba, e el xuraba polo ceo que nunca ninguén matara, ata que chegou o día que o garrote vilo cala, e desde o inferno volveu baixo forma dun fantasma para enmendar de novo o crime que lle imputara. Así o ceo atendeu en Pablo, un fillo dos Veiga, que era un abogado novo que estudiara en Compostela, que volveu investigando o crime de Celavella. Ninguén soubo como e cando asumiu aquela teima. E xa morto Belisario, outra morte en Celavella. Don Dionisio, o doutore, morreu de morte certeira. Pablo Veiga supoñía como abogado espilido que o que matou a rapaza tamén matara a Dionisio. Esculpado Belisario, poucos o podían creer, que o que cometía os crimes tomara ali o café. Quen será, quen non será, quen pode ter tan mal sangue? A desconfianza chegou ao mesmiño alcalde. Xa tiñan un criminal, o alcalde un asasino, non repararon quizais que dun médico era amigo. O pobre alcalde pandou coa culpa que lle botaran, pero fuxiu da prisión e lle agachouse polas fragas. Don Pablo e a súa axudanta, que Matilde se chamaba, empezan a investigar para o culpable dar caza. Pablo Veiga era garrido e con el era galante, non reparaba en amores en deixar algún descarte. Os dous xuntos uriscando, como buscan os furós, foron dar co criminal. Crisanto era o impostor. Crisanto matara a moza, e tamén aquel doutore don Dionisio tan querido. Tanto pranto e tanto horror. E aquí rematou a historia daquel conto criminal que se resolveu con tempo ao poñerse a investigar. A axudante é máis don Pablo, abogado espilido, que dis que sempre pensaba que estivera dormido. Belisario.
Belisario, que xa nos coñecemos, home. Está claro para todo o mundo, menos para algúns políticos aferrados ao pasado. As obras públicas son o motor do progreso. Sí, e os cartos o combustible. Sen cartos o motor non anda. Mire, Pombo, esta non é Barcelona. Se queremos unha traída de augas, o primeiro é saber de onde van sair os cartos. Do meu peto non, Eso está claro. Home, a non ser que houvese negocio. Negocio cas augas. Non soñe, Pombo. Mire os de Reiriz. Ali xa empezou a funcionar a fábrica de curtidos. E que me di con eso? Pois que non a montou o Concello. Iniciativa privada. Xente con posibles e que, ademais, ten ideas. Ideas. Esa é a clave. Vostedes sigan falando de política. Non creo que faga falta contalas. Vaya sorte, detective. Abogado, Laureano. Só abogado. Que? Onde votamos outra? Teño unha cita con cliente que, polo que oín dicir, precisa abogado, non detective. Mellor así. E logo, con quen é esa cita? Con don Felicindo Barcia. Felicindo Barcia? Sí. Logo é certo, dis que vai casar. Eso creo. Ele é dunha aldea preto de Reiriz, onde montaron a fábrica de curtidos. Dunha aldea? Pois, se quere falar con un abogado, será para mañar papéis. Vai casar? Felicindo, non o podo crer. É que ten de raro. Eldara. Que vai dicir Eldara? Non creo que lle chiste que seu irmán case a estas alturas. Ui, vanlle meter outra muller na cociña. Mala conta como o demo non lle vai gustar nada. Eldara, a irmá de Felicindo, é meiga. Vive encerrada no pazo e dis que lle sacaron o demo do corpo cando era unha nena. Por favor, Leocadia. Vai lle botar un meigallo á rapaza, seguro. Canta imaginación. Un home e unha muller namoran se van casar. Eso é todo. Aí lle queda. Ata logo, señores. Adeus, señor Veiga. Vaya detective está feito este. Tan listo para unhas cousas e tan parvo para outras. De verdade esa muller é meiga? Fuchesme polas pastillas á botica? Non. Para maia! Xa vou. A última revisión do testamento foi hai 5 anos. Aquí está. O pazo e Mailaleira quedaban inteiramente para a súa irmá, Eldara Barcia. E iso é parte do que queríamos cambiar. O Pazo e Mailaleira serán para dela cando eu morra. Ben, se non hai nada máis, agardo ter o novo testamento nun par de días. Hai algo máis. Os cartos, e os pisos da capital, e os valores. Quero que todo quede para dela. Todo? Señor Barcia, non quero que pense que... Non quero que a miña irmá toque nada do que eu teño. Nada. Só quería que soubese que os trámites e a reescritura do testamento levará uns días.
Se o quere pensar mellor. Cree que non o teño pensado. Señor Bacia, a súa irmá non é a dona do Pazo, pero leva vivindo nel toda a vida. Se a deixa sin nada, verase na rúa. Matilde, non se preocupe. Nun par de días teremos o novo documento. Así o espero. Quería telo listo antes da boda. Non haberá problema. Se me acompañan. Por aquí. Non me importan nada os seus motivos, Matilde, e a ti tampouco. A mí sí me importan. Por cousas así arruinanse familias, sei do que falo. Os clientes teñen que ser tratados con respeto, e iso inclúe non meterse nos seus asuntos. É unha injustiza. Unha injustiza? O único que imos facer é unha reforma testamentaria. Que sabes ti dos seus motivos para deserdala? Se cadra, sobranlle. Se cadra, non. Indara Barcia. A bruxa. Paquiño. Paquiño. Sempre nas nubes, Tomas pastillas. Envólvochas. Sí. Vou pasar por diante do Pazo dos Barcia. Moi ben. Quere que lle faga algún recado? Pois mira, agora que dis, teño un paquete para dona Indara. Coñécela? Non, como é? Pois, tanto ten. Ti chama a porta e dalle o paquete que che abra. Pero non o vayas perder, Como vou perder? Ata logo, señorita Inés. Toma, podes acabala. Que? Pero a ti que che pasa agora? Bebes? Eu non bebi nada. Prefiro que bebas a que mintas. Xurolle que eu non fun. Collín a botella para guardala. Xa, claro, marchou soa do aparador. Abonda xa, Dora. Pasou algo? Nada, que a Dora lle gusta o licor café. Esta botella estaba onte chea e mira agora. Eu non fun. Na vida probei o licor café. Eu non fun, a botella estaba na mesa do salón. Está ben, Dora, tranquila. Mi madre, se Dora di que non foi... Quen bebe logo licor, ti? Eu. Eu non. Pois eu tampouco. Algúnha explicación haberá, pero non creo que Dora... Moi ben. Cando resolva o caso, xa mo contarás, detective. Estaba na mesa do salón, non, Dora? Sí, pero eu non a bebín. Sí, xa sei. Señorito, se foi vostede...
Ti debes ser o fillo do alcalde. E vostede? A bruxa. Aquí ten. Moitas gracias. Non lle dá máis voltas. Vostede, como alcalde, é o primeiro responsable de que Celavella non quede atrasada para sempre. Atrasada para sempre. Estamos falando de agua, Pombo. Falamos de obras públicas. Públicas, non privadas. Tanto ten. O Concello non ten cartos para a traída de augas. Non confío nesa idea de Calvo Sotelo de pedirlles cartos aos bancos. Un Concello negociando con prestamistas. Onde se viu? A todo se chega, Laureano. A todo se chega. Des que se escoitaron laios e berros na casa dos Barcia. Que contos de vellas son eses, muller? Escoitei na feira. Dis que Ildara sabe as artes do demo. Parvadas. Parvada, sí, pero despois do que lle fixeron non vai tardar Celavella en encherse de tangaraños. Leocadia, o xeito co falso testemunho. Xa me contaron que lles botou un meigallo. Don Felicindo xa non tiña boa cara o outro día. Ia pola praza como a alma en pena. E a rapaza a ver o que dura. Un meigallo cos tempos que corren. E que terá esa muller para que dea tanto que falar? Bo día, compañía. Bos días, Cabo. Boas, Cabo. Que? Vai frío? Co frío aínda non hai meigallos. Vostede burles o que queira, don Tomás. Eu ben sei o que digo. Unha copiña, Cabo. Sí, señora Leocadia, de branca, que a rolda deixou un mal corpo. Non hai meigallo que poida ca aguardente. Pode máis que as artes de Ildara. Ildara Barcia. Esa sí que boa peza. Agora mesmiño vino a entrar na Casa Veiga. Ildara? Sí, que foi? Eso digo eu. As meigas teñen que ir cos tempos. Quererá contratar abogado. Que muller. Se non vai mirar, dalle algo. Pois... case que eu tamén ia falar con don Pablo que teño que arranxar un asunto. E vai ir agora? É mal momento. Que vai ser? Pois ala, señores. Con Deus. Adiante, pase. Gustanlle os tangos, señor Veiga? Perdoe un momento. Disculpe, é o gramófono. Pero sente, por favor. Parece que se pon en marcha só. Ás veces pasa. Ah, sí. Sí, son ese tipo de cousas que non teñen explicación. O que para encontrarlle hai que ter un sentido do mundo moi amplo. Ajá. Desde que morreu don Dionisio xa non hai amantes da música en Celavella. Eu tamén o extraño. Eran vostedes amigos? Amigos. Supoño, señor Veiga, que sabe a razón da miña presencia aquí. Sí, sei. O que non vexo é como podo axudala. Gustaríame saber o que vai facer vostede co que lle trouxe Felicindo. Non podo comentar eso con ninguén. Entenda que a discreción... E gustaríame que me dixese a verdade. E vostede igual de xentil e garrido co seu pai. Quere cambiar o testamento. Deixa todas as súas posesións a Adela Morgade, a que será a súa muller. Señora Barcia. Atópase ben? Non, señor Veiga. Non estou ben. Entenda que as decepcións, aunque se esperen, sempre doen. Ás veces máis do que parece. Moito máis. Hola.
A señora estará a punto de chegar e o señorito está ocupado con a visita. Pois... Boas tardes. Boas. Viñalle facer unha visita a dona Elvira, pero xa nos dixo Dora que non está. Si quere tomar un café? Pois moitas gracias. Eu tiñalle que facer unha consulta cun contrato, pero... pode esperar, non ten presa, podemos tomar ese café. Boas tardes. Boas. Pasoulle algo a Hildara García? Non o sabemos. A ver se non lo conta diante dun café. Por fin chegaches, Matilde. Estábase facendo tarde. Aceptaría encantado esa invitación, pero teño un asunto pendente con esta señorita. Imos, Matilde. Imos. Vamos. E non me digas como contello do testamento do seu irmán. Dixécheslle que ia quedar sen nada. Non é que me hipnotizase, pero non sei. Preguntoume polo seu irmán e ali estaba eu, violando varias normas sobre privacidade documental. Xa, din que é medio meio. Non parecía meiga cando se botou a chorar. Non se enfadou? Non, estaba triste, non furiosa. De pequena sempre quixen coñecer o Pazo dos Barcios. Un día entrei no xardín. Cheguei ata a porta. Estaba aberta. E que? Entraches? Non me atrevín. Tiña moito medo de Hildara, máis que de Hildara do que contaban dele. Hoxe non daba medo. Por certo, viches un disco de tangos pola casa? Non. Queres aprender a bailalo? Non. É que, como están tan de moda... Eu tamén quixera saber bailar o tango, pero... como non teño gramófono... Se queres, podemos usar o meu. Señorito, se é vostede quen bebe o licor café, creo que yo debería dicir á señora. Eu non o bebín. Xa, pero ela segue enfadada comigo e eu non fixen nada. Dora, estou che dicindo que non bebín o licor café. A botella estaba ali. Valeira. O que vostede diga, pero xa estou vendo a cara da señora. Eso o deixo da miña man. Escoita. Pásalle algo. Matilde, que ocorre? Apareceu Felicindo Barcia, no xardín do Pazo. Está morto. No tenete. Mire quen ven por aí. Que foi? Un ataque ao corazón. Pode ser, non presenta signos de violencia. Pablo, que fai aquí? Era o meu cliente. Algo deso sabía, espero que mo conte. Non puido cumplir os seus desexos. Quería cambiar o testamento, pero non lle deu tempo. Onde se fará a autopsia? En la capital vai chegar un coche para buscalo. Disculpen.
Acompáñote no sentimento. Gracias. E agora que vas facer? Que queres que faga? Marchar para Rairiz e agardar a que se saiba a verdade. A verdade? Sí, a verdade. Perdón. Meu tenente, mire. Nin sequera baixou ver o corpo do irmán. Eso non é un delito. A autopsia darános máis detalles. Pablo, teño que facerlle unhas preguntas. Así que quería cambiar o testamento. Así é. Esperemos que a autopsia non dea sorpresas. Sorpresas? E a que se refire, tenente? Que fose un ataque ao corazón sería o mellor. Legalmente, que vai pasar agora coa herdanza? Tal e como está estipulado no testamento actual é para Hildara. Adela podría iniciar un preito, pero con poucas posibilidades. E non creo que faga nada. Dixo que ia marchar. Cando terá os resultados da autopsia? Espero-os dun momento a outro. A autopsia é o único que pode evitar os rumores. Non o creo. Con autopsia ou sen ela, Hildara vai estar na boca da xente. E logo non. Van pensar que esa meiga matou o vello, e non me extraña. O que pensa a xente non é cousa nosa. E non quero que saia de vostede unha soa palabra sobre o asunto. Discreción, cabo. Estamos? A súas ordes, meu tenente. Veña, tenente, ninguén vai xulgar a ninguén. Xa. Parece mentira a estas alturas. Nos anos 20 ainda imos seguir con cousas de meigas. Pois o do testamento xa o sabe todo o mundo. Se Felicindo casaba, Hildara ia quedar na ruína, así que... Non serei eu quen diga que Hildara é unha asasina, pero se o fixese, non sería o primeiro. Abóndasa. Felicindo Barcia está morto, eso está claro. Pero non sabemos como morreu. E aínda que soubésemos, fan falta probas para incriminar a calquera. Así pois, mentras non teñamos máis información, rógolles un pouco de decoro. Boas tardes, señores. Home, ten que manter as formas. Que queres dicir? Pois que vostede é o detective oficial de Celavella ou non? Pois non. Veña, señor Veiga, seguro que lle pica a curiosidade. Ou vai-me dicir que cree que o de Barcia foi natural. Por suposto que non. E digo máis. Deberíamos ir todos agora, entrar no pazo, coller a Hildara polos pelos e queimala aí mesmo, na metade da praza. Que me din? Laureano, vostede é que mellor sabe o que significa que acusen a uns en probas. Non me compare. Boas tardes, señores. Xesús, miren para detective. A que veu iso? Bos días, Ismael. Bos días. Chegou algo, atención do cuartel. Neste momento acaba de entrar algo. Ademais, chegou urxente. Sabía. Estaba seguro. Teño un ollo para investigación. Non se lle escapa nada, Cabo Blas. Algún día chegarei lonxe, Ismael. Chegarei lonxe. Bos días, Ismael. Chegou algo pro cuartel? Chega tarde. Había un telegrama, pero xa o levou o cabo. Que lle dixen? Que lle dixen? Que pasa, cabo? Felicindo morreu envenenado. Aquí o di claramente. Tiña o bandullo cheo de veleno. Ai, Virxe Santísima. Cabo, gustaríame contar coa súa presencia no cuartel. Agora mesmo. Van deter a Hildara. Eu que sei.
Se fose bruxa, sabería que ian descubrilo do Belén. Cala a boca. Era o que me faltaba por oír. O meu fillo entendido en meigas. Iría ao cuartel antes de que marchasen detrás dela. Que fai, cabo? Comprobar o material, se cadra temos que usalo. Non diga parvadas. Ildara está colaborando. De momento, xa contestou a todas as miñas preguntas. Só lle quero facer un par delas máis, iso é todo. Xa, pero está claro que esa O muller... que vostede teña claro non importa. Non lle quero lembrar o seu comportamento no Eldorado. Que quere? Que acabemos os dous entre reixas. Isto é unha investigación, e como tal é confidencial, entendido? Entendido, meu tenente. Pois veña, andando. Tranquilo, cabo. Non será para tanto. Señora Barcia, estábamos a piques de sair pro pazo. Eu tamén quería falar con vostede, tenente. Din que o meu irmán morreu envenenado. Non hai que o digan, hai probas. Sente, por favor. A ver, tenente, esas preguntas que quería facerme. Boas. Sinto, non quería asustar. Non, me asustaches, de que estou algo nerviosa. Xa, non me extraña. Sempre quixen coñecer o pazo por dentro. Pois terá que falar con esa muller. Con Ildara? Sí, con Ildara. Agora non está na casa. Por eso volviches, non? Que queres dicir? Non, nada. Que como ela non está, aproveitaches para recoller as túas cousas. Todo o que levo aquí é meu de ninguén máis. Eso non é cousa miña. Se ela estivese na casa, eu non me atrevería a entrar. E por qué? Por que non? Nos días previos non notou vostede nada. Non sei, un malestar ou algo. Os males de meu irmán non estaban no seu corpo, tenente. Estaban aquí. Que quere decir? Coñece vostede a psicoanálise? Coñezo a Freud. Meu irmán sufría de paranoia. Non estaba ben da cabeza. Felicindo Barcia era un home san. É vostede médico? Levaba anos pensando que todos ían contra él. E tiña razóns para pensalo. Ten vostede cada pregunta, tenente. Sabes que atoparon veleno no corpo do señor Barcia? Sei. E ti que pensas? Que vou pensar? Que ia casar cun home rico que me ia facer rica a mí tamén. E agora se me ves. Cargada e de volta para Reiriz. Se cadra danme traballo na fábrica nova. Pensas como a tua abuela, non? Ti que pensarías? Agora ela é a dona de todo isto. Ela volve ser unha señora e eu volvo... Estaba vostede na súa contra. Eu? Na súa paranoia, el pensaba que sí. Non lle pregunto o que el pensaba. A cuestión é... Felicindo e máis eu tiñamos moito en común. E aínda temos. Pero el nunca o quixo recoñecer. Eso foi o que o levou a buscar alguén de fora, alguén novo. Adela. Sí, Adela. Unha pobre rapaza como outra calquera. Cree que seu irmán non estaba namorado dela. Sabe se está vostede namorado, tenente? Non somos la Garda Civil, señora.
Entón dixo que o vello tiña para... que estaba tolo, vaya, así o dixo. Home, Felicindo Barcia padecía do fígado, pero daí a dicir que estaba tolo. Que ia estar tolo. Eso mesmo lle dixen eu, tenente, pero nesta vila hai moito doutor. As enfermidades da mente son difíciles de detectar. E moito detective tamén temos. Como non se vai saber se un home está tolo ou non, vai a causa. Cabo, cando foi a última vez que falou con Felicindo Barcia? Eu? E a que ven eso? Cando foi? O que sei. Ademais, non creo que... poucas veces falei con el. Poucas ou ningunha. Está vostede aquí analizando a saúde mental dun home co que xa máis cruzou palabra. Aquí. Moi ben. Don Pablo, era Inés, que se pode pasar pola botica. Polo visto é urxente. Non vai ser para tanto. Se cadra perdeu o formol e precisa un detective. Para iso xa está o Santo Antonio, Cabo. Ou a Garda Civil, se un é descrido. Adeus, señores. Adeus, señor. Adeus, Don Pablo. Calquera día cólleme de mala maneira e logo xa veremos. Que? Botamos outra? Botamos. Queres xogar, Cabo? Non podo. Estou de servicio. Agora que xa sabemos o que son, é mellor tapalos. Non me digan máis. Imos ir ao cine á capital. Non exactamente. Isto é extracto de digital. Isto é cicuta en pó e isto quinina. Velenos, non? Para matar un boi. Estaban todos no Pazo dos Barcia. Registrou vostede o Pazo? Non. Fun eu. Entraches no Pazo. Matilde, non se pode andar por aí. Tenente. Non, esa parte xa lle expliquei eu, pero... parece que ten malas influencias. Agora eso non importa. O caso é que temos o morto, o móvil do crime e agora aparecen os velenos. E que? Caso pechado? Cando entraches no Pazo? Oxe, e Lara non estaba. Estaba no cuartel. Íamos a ir para falar con ela, pero apareceu ali. Prégolle esa máxima discreción. Contounos que o seu irmán estaba enfermo... Da cabeza. Xa o dixo Blas no Eldorado. Por suposto. Que vai facer agora? Sabe se algún deses velenos foi o que matou a Felicindo? Dá o seu permiso, meu tenente. Veña, apure. Enténdese que alguén perdese a cabeza por todo isto, non? E que chegase a asasinar. Home, por cousas peores se ten matado. Este pazo paga pena e a auga está boísima. Veña, vamos. Seguro que está agardando por nós. Ou espiando por algunha das fiestas. Sí, claro, o sexto sentido das meigas. Cabo, parece mentira que vostede ainda crea nesas... Boas tardes. Boas tardes, tenente. Cabo? Marcha de viaxe. Non sería correcto. Son a principal sospeitosa da morte do meu irmán. Creo que o meu sitio está no seu cuartel. Imos? Que? É unha bruxa ou non? Por certo, se teño dereito a un abogado, gustaríame que avisasen ao fillo de Veiga. Como se chamaba? Pablo. Sí, Pablo. Pablo, un home axeitado, como do apóstolo que atopou a luz verdadeira. Que dixo? Veña, apure, que aínda chegar ao cuartel antes que nós. E collelle a maleta. Meiga ou non, é unha muller. Co seu permiso. Boas noites, señora Barcia. Boas noites, don Paulo. Gracias, Cabo.
Gracias, cabo. Agora quero falar coa miña cliente. Non nos podo deixar sós. Código Penal, artigo 137. Vale. Se ten problemas, avise. Non será necesario, cabo. Non se fíe, abogado. Está ben. Un pouco preocupada. Levaba anos sendo meiga, pero nunca fora unha asasina. Señora Barcia, teño que preguntarlo. O que? Envelenou vostede a seu irmán. Felicindo envelenouse só. El non cría no amor, abogado. Levaba anos sentindo odio e rancor. Ese é o máis mortal dos velenos. No seu corpo atoparon veleno, pero dos outros. Que clase de veleno? Non sei, algo que lle provocou unha crise. Tería que falar cun médico. Con don Dionisio, por exemplo? Sí, se don Dionisio estivese vivo, sería un placer comentar este caso con él. Non sería a primeira vez que vostede fala con un morto. Seino. E podería volver a suceder. Vostede ten a capacidade de mirar máis aló. Non renuncia a súa capacidade de ver, abogado. Non debín contarllo do testamento do seu irmán. Eu non matei a Felicindo. O que aconteceu non ten nada que ver co que vostede me dixo. O seu escritorio no Pazo estaba cheo de velenos. Cousas do pasado. Hai moitos anos que non practico con drogas. Vostede ten que fiar da miña palabra. Eu non o matei. Eso é o que quería saber. Inda que se quere que lle diga a verdade, Felicindo merecía morrer. Como? Era malo. Todo el destilaba veleno. Intentarei sacarla daqui canto antes. Cabo! Boas noites, señora Barcia. Boas noites. Só falta que as analíticas cheguen de Madrid e nos confirmen se algún dos velenos atopados no Pazo se corresponde co atopado no corpo de Felicindo. Blas estivo falando cos veciños dos Barcia. E que? Quedaban no Dorado contando que discutían moito e que algunha vez escoitaran ameazas de morte. Agora todos son probas. Sabías que Ildara foi moi amiga de don Dionisio? Ah, sí? Faloume del. Meu pai díxome que ata lle chegara a propoñer relacións, pero la rexeitou non. Tiña outro pretendente? Non se lle coñecían mozos. E só que din que era máis guapa da volta. Dísme que seu irmán merecía morrer. Como defensa xa as vi mellores. Ainda así non hai odio nela. Non o matou, estou seguro. Blas dixo que pasado mañá van levar a capital. Hai algo nesa muller, non sei. Sabía cousas de min. É como se... Como se fose meiga. Non te burles. Meiga ou non é como se tivese poderes. Como se puidase ver a xente por dentro. Hai xente así. Deixo soar, que agora ven a parte que máis me gusta. Don Dionisio. Vostede está morto. E ti vivo, mira que cousas. Pero se vostede non cría nos fantasmas. Veña, dígame que estou soñando. Estás soñando, Pabliño, estás soñando. Tamén soño eu cando escoito un tango. E non che digo nada cando é de Gardel.
Sabes que naceu en Francia? Quen? Carlos Gardel, quen vai ser? Unha copiña. Ou dúas. Así que era vostede o do licor café. Non o puiden resistir. Tes o que contar a tua nai. Non vai a ser que lle boten a culpa agora. Xa. Pois a ver como yo conto. Non terás problemas para contarlle. Saúde. É o que compre. Por certo, o Belisario está perfectamente. Non creo que volva de visitas. De visitas? Así chamamos ali o costume de vir ao mundo dos vivos. Pero hai que cumprir moitos requisitos, non ven calquera. Así que Belisario ven. Madia leva. Andan tratos cunha viúva de Lourenzá, morta de tifo. Unha tal Puri. Diz que é unha mulleraza. Belisario sempre tivo moita man coas mulleres. E vostede por que veu de visita? Porque precisaba algo de acción. Ali todo é demasiado calmo. As cousas aquí son máis complexas, non che parece? A fe que sí. Vostede era moi amigo de Ildara Bárcia, non? E máis que sería se me deixara. Que muller. Pois van a acusar de asasinato. De matar o seu irmán. Seino. Pero Ildara non é capaz de facer unha cousa así. O problema é que non o parece. O corpo de Felicindo apareceu cheo de veleno e falando con ela díxome que seu irmán merecía morrer. Pode que sexa certo, pero ela non o fixo. E como pode estar tan seguro? Pois porque sí. E unha cousa, ti non te deixes levar nunca pola primeira impresión. Nunca. Apague a luz cando vai a dormir. Ildara Bárcia. Que non ia dicir? Pero de verdade pensou que quería confesarme, don Tomás. Non estaría de máis. Ninguén está libre de pecado. Sabe que non creo na Igrexa. Eu quería falarlle de outra confesión. Non se ten de que preocupar. Nunca violarei un segredo de confesión. Pero, polo que oín, pode ser acusada de asasinato. Eso é asunto meu. É mellor que marche, don Tomás. Gracias por vir. De nada. É sorte. Rezarei por vostede. Gracias tamén por eso. Tomás. Xa marchaba. Adeus, señora. Adeus. Non creo en Deus, abogado. Pero prácticamente creo en todo o demais. A min pásame o mesmo. Cada día creo en cousas máis extrañas. Pero se non cree en Deus... Don Tomás e máis eu somos vellos coñecidos. E vostede non ten algo que dicirme? Eu? Pois non hai novidades. Veña, don Pablo, cóntemo. Como o sabe? O que? O de don Dionisio ou de Matilde? O de don Dionisio. Leva vostede escrito na cara. Falarían de min, espero. Pois sí, algo falamos. Non sabía que fosen tan amigos. Pero como soubo vostede o de don Dionisio? Hai xente que ve e xente que non ve. Iso é todo. E non se preocupe. Ninguén me vai condenar. E máis, estou pensando en marchar. Marchar? A onde? A Argentina. Agora que están de moda os tangos. Eso tamén o levo escrito na cara. Clarísimamente escrito.
Hildar a Barcia. Deberías saber de que falaches con ela, porque senón... Non insistas, Pablo. Como non vou insistir? Esa muller pode ser condenada por un crime que non cometeu. Eu non sei se foi ela ou non, pero en todo caso, eu non teño nada que ver neso. Tomás, de que falastes? Non é asunto teu. Son o abogado desa muller, deberías saber... Demo, Tomás, estásme ocultando algo e non entendo por qué. Ai, Blas, que lle pasa? o estómago. Árdeme. Para eso o mellor é o bicarbonato. Eu ben sei a que ven isto. Ben o sei. A mí non me vai enganar poñendo cara de boa. Isto é cousa da súa amiga. De Hildara. Ai, cale, que só con escoitar o seu nome síntome morrer. Botoume mal de ollo, seguro. Pero que mal de ollo nin que... Tomo bicarbonato, Blas, fágalle caso a Pablo. Isto non se amaña con bicarbonato, señor cura. Había que queimar esa bruxa. Aí falou o cabo. Seguro que pensa que vai solucionar outro caso. Aquí, o señor detective. Veña, cabo. Ai. Imos á botica. Axúdame, Pablo. Ai, ai, ai. Mal de ollo. Blas sempre foi máis bruto cun arado. Un bruto con tricorne. Son os peores. Ademais, Hildara non é capaz de facerlle mal a ninguén. Non o sei. Sabía o de vostede. E non me diga como. Sei que o levo escrito na cara. Ela ve cousas que non ven os demais, así de claro. E ti non te debía sorprender. Que quere dicir? Ti ves fantasmas, non? Tampouco hai cría neles e xa ves, aquí estou. Vexo fantasmas, sí. Pero do demais non sei nada. Hildara ten algo. Non sei, un segredo. É como se non quixese falar comigo. Como se agardase por un milagre que a sacase desta. Dis que falou con don Tomás? Sí, pero non sei de que. Xa sabe como é meu irmán. Segredo de confesión. As regras son as regras. Xa. Pero tamén hai unha regra que di que a van levar diante dun xuiz. E ou moito cambia o asunto ou vai pasar o resto da vida na cadea. Eso se non a condenan ao garrote vil. Explicaches eso a ela? Intentei, no, pero só fala da Argentina. Ten pensado emigrar. Tamén lle gustan os tangos. Gardel é moito Gardel. Por Bos Aires. Por Bos Aires. Pablo, que fas aquí? Estaba tomando fresco. Entramos, mi madre. Don Dionisio. Sí? Vostede era amigo de Hildara e tamén coñecía a Felisindo. Sí, foi paciente meu. Tiña un fígado moi delicado, xa desde pequeniño. Que segredo guardaban os Barcia? Mira, Pablo, se Hildara quixese contarche algo, xa o tiña feito, non crees? Sí, supoño que sí. Pero queira ou non vou non saber. Este licor revive a un morto. Sexa quen sexa, acabouselle. Nesta casa non volve entrar o licor café. Non se preocupe, xa o mercarei eu. 2 botellas nunha semana. Onde se viu tal cousa? Estou pensando en botala. Adora, non o faga, mi madre. Seguro que terá toda unha explicación. O caso é atoparlla. Claro. Non digas parvadas, Pablo. Bos días. Bos días, Matilde. Estamos almorzando, Matilde. Mi madre. Sinto, dona Elvira, pero é urxente. Chegou un mandato do xuiz. Va levar a Hildar á capital. Marcho, mi madre. Agarden aquí.
non deberíamos ir con ela. Por non deber, non deberíamos nin parar aquí. As ordes son levar a capital. Se quedara intenta algo. E que vai a intentar, cabo? Un mal de ollo ou algo así? Non se burle, meu tenente. Ainda estou co corpo desgustado. Esta noite non peguei ollo. E levo 2 días en probar bocado. Eu botarílle a culpa ao viño de Laureano, que non é precisamente dos que consagran na misa. Aí ven o detective. Bos días. Bos días, Pablo. E Hildara? Dentro. Recollendo, vai a saber o que. Levámoslo á capital, pero quería parar aquí para recoller algunha cousa. Como reaccionou cando lle dixeron? Quedou tan pancha. Para min que xa sabía. Que soubese ou non, non nos importa. Agora non é asunto noso. Miren. E a maleta? Pensei que ia coller algo máis. Non vai ser preciso. Non marchamos. Ela non foi. Adela. Foi. Esa muller é inocente. Que Deus gracias está viva. Maldita bruxa. De cabo, vaya botica. Non será preciso. Tranquila, filla. Xa pasou. Hildara non foi. Foi a auga. A auga da fonte. Asunto concluído. Efectivamente, hai unha chea de casos de intoxicación en Reiriz. De aí ven o rego da fonte dos Barcia. Exacto. O médico de Reiriz examinou as augas e están contaminadas. Esa é unha parvada. Eu tamén bebín desa auga. E como se encontra agora, cabo? Espero que non sexa nada serio. Dis que non. A intoxicación non é grave. Náuseas e pouco máis. A non ser que se mesture con outros problemas. De fígado, por exemplo, que era o caso de Felicindo Barcia. Aí pode ser mortal. E vostede como sabe tanto de medicina? Teño un amigo. Don Pablo ten razón. Ou polo menos eso é o que di o forense. Quen é ese amigo? Xa llo contarei algún día. En fin, entendo que coa autopsia do forense o caso queda pechado. E Hildara libre de culpa. Sorprendente para todos, menos para ela. Xa, pero a que se debeu o envenenamento da auga? Vanlle poñer unha boa multa aos da fábrica. Mentres non a peche, o progreso ás veces leva alguén por diante, pero que se vai facer? Son os tempos. Pois alguén debería ir pensando en pararlle os pés. Só faltaba non poder beber a auga da fonte. Tampouco é que se tan alarmista, señor Veiga, que non é para tanto. Se toda a Celavella tivese traída de augas, estas cousas non pasarían. Pois xa sabe. Colla o tema e saque no próximo pleno do Concello. Non temos cartos, Pombo. Estas cousas non as hai que dicir, hai nas que pagar. Aquí o único que paga é o empresario e así nos vai. Pero que querían que fixese o pobre home cos velenos? Tiralos ao monte? Menos mal que non bebemos todos desa auga. Que tal estará Blas? Seguro que ainda pensa que lle botaron mal de ollo. Ti tamén o pensabas. Quita dai, eso díxeno por dicir. Daquela, a muller do Pazo non era unha meiga? Claro que non, Paquiño. As meigas só viven nos contos. Xa me parece a min. Outro día levei un paquete da botica e levei un susto tremendo. Pero non me fixo nada, nin me tocou. Levaches un paquete? Sí, e viña da capital. Non quero que te chegues ao Pazo, estamos? Estamos. Hola, Hildara. ¿Cómo se encontra? Gracias por vir. Non quería que me visen pola vila. Fai vostede moi ben. A xente encanta lle falar. Ainda que agora todo o mundo pensa que era inocente. Así somos. Non vin no mundo animal máis cambiante que os homes. Poucas mulleres. Penso que as mulleres somos un pouco máis firmes. En fin, gracias outra vez, señorita Inés. Seguro que non é moi tarde. Esperemos que non. Teña cuidado. Se quere, eu podo axudala e estar con vostede. Non se preocupe. Non vai pasar nada. Gracias outra vez.
Pois entón... Adeus, Ildara. Adeus. Pero teña moito coidado. Tiña razón. Adela xa case está recuperada. Blas tamén xa poñer ben, non te preocupes. As anilinas son mortais se tes unha hepatite tan grave como a que tiña Felicindo. Así que todo foi un accidente. Mais que accidente foi neglixencia. Os da fábrica de curtidos non tiñan que tirar veleno no regato. As anilinas sempre se usaron para tinguir, pero tamén son tóxicas. En que pensas? Por que dixo Ildara que Felicindo merecía morrer? Supoño que porque ia sacar do testamento e deixalas en nada. Non, non era eso. Ildara non odiaba e, sen embargo, que querería da botica? Calquera cousa. Non, calquera cousa iría a buscar ela mesma. Este era un paquete que chegou á botica para ela. E que quería falar meu irmão con ela. Tome. E lembre, tome unha pola mañá e outra antes de deitarse. Ata logo. Bos días. Quería falar contigo. Ah, sí. De que? Seguro que xa o sabes. Pois non o sei. De Ildara. Ildara? Sei que vai marchar a Argentina. E todo o mundo di que lle vai deixar moitos cartos á vila. Do paquete que lle enviaches. Que era? Era algo dunha botica da capital. Que era? Eso non é cousa túa, Pablo. Segredo profesional. Entendo. Pero quero que saibas que o próximo que che preguntará será Venceslao. Ah, sí. Dime que había nese paquete. Que había? Ruda. Unha erva. Nesta época de ano é moi difícil conseguila aquí e Ildara necesitaba. Con urxencia. Pois sí, con urxencia. Pablo. Para que? Ela é inocente. Deixao. Vai marchar. Xa está. O que pasou, pasou. Eso é todo. Xa. Ata logo, Inés. Agora sí, amigo Pombo, esta é a prova de que as cousas son como deben ser. Será. Con esta importante doazón, o Concello poderá acometer por fin as obras da traída de augas. Quen ia pensar que Ildara fose tan xenerosa? Non lle dea máis voltas. Ildara é unha señora. Herdou e marcha a Argentina. Pero antes de marchar, failles unha doazón aos veciños. Para mí non hai máis. Queda por saber que farán os de Raíz cos velenos dos curtidos. Por min que os coman. Os velenos das fábricas podíanse meter en caixas de ferro gigantes e tiralas ao fondo do mar. Ao fondo do mar. Outra vez co mar. Outro día díxome que había que parar de cazar baleas. Cazar baleas. Matouno vostede? Non. Felicindo levaba anos morto. Só había que enterralo. Por que non mo dixo? Por que non me dixo a verdade? Era unha longa historia. Felicindo, mais eu non éramos irmãos. Criei-me coa familia. E durante 30 anos estuve enamorada dun home que nunca foi quen de dicir o que sentía por mí. Ainda está enamorada dele? Sí, sí. Ainda estou enamorada de Felicindo. Parece mentira co dano que me fixo que o meu corazón sega preso. E a dela? A dela só foi un instrumento. Felicindo odiábame. Levaba anos enfermo, paranoico. Cando coñeceu a Adela deuse conta de que
podía matarme en vida. Non só me abandonaría. Ia humillarme, deixarme sen nada. Obligarme a vivir con eles e ser a súa criada. E non só a min. Xa non... Quero dicir, funcionou a ruda. Sí, abortei. De todos os xeitos, eu nunca quixen ter ese fillo. Violouna. Digamos que nunca me deixou axudalo a curarse. Estaba moi enfermo, don Pablo. Do fígado. Non, o fígado non era o peor. Pero sí, o fígado matou. Matou-no a auga envelenada da fonte. Vostede sabía que esa auga lle provocaría un ataque. Para ben ou para mal, eu sei moitas máis cousas das que quixera saber. Sabe o que vou facer agora? Sí. Vostede puido salvalo e non o fixo. Non se confunda, don Pablo. O problema non está nos coitelos, nin nas balas, nen sequera nos velenos. O problema está en nós. E Felicindo ia facer algo terrible. E vostede fixo de xuiz e de verdugo. Non. Eu só deixei correr a auga. Hola, Dora. Falou xa con súa nai? De que? Ah, desto. Non, aínda non llo dixen. Ela segue pensando que fun eu. Pois desta vai sair de dúbidas, non temas. Chegou meu irmán. Acaba de chegar. Esta botella vai quedar en familia. Boas. Hola, Tomás. Dora. Se non queren nada máis... Non, gracias, Dora. Imos probar logo esa maravilla. Falaches con Hildara? Pasou pola igrexa a dicir adeus. Confesou? Algo así. Sabe lo que fixo, non? Seino. Era a primeira vez na vida que confesaba. Eso foi o que dixo. E non insistas, porque non che vou dicir ningunha palabra. Non, chega con eso. Se ti sabe lo que pasou e és capaz de entendela e de perdoala, pois... seguro que non foi tan terrible. Eu non perdoo. Eso é cousa de arriba. Claro. Que lle pasa ao aparello ese? Arranca só? Ás veces. Tomás, podo facerche unha pregunta? Dalle. Ti crees que podemos ter comunicación con máis alá? Como? Sí, se alguén do máis alá pode... ou alguén de aquí. Os médiums e todo eso. En fin, ti crees que podremos algún día ter comunicación con alguén que viva máis alá? Claro que creo. Cada vez que rezamos estamos falando con máis alá. Pero eso sí, os mortos no Campo Santo. E as almas no ceo ou no inferno. Non coñezo a ninguén que ande por aí. Delicioso. Díxome Leocadia que estivo nos Estados Unidos. Sí, antes de embarcar para Vigo estivemos en New York, San Francisco, Los Ángeles. Ah, que envexa. Tamén estivemos en Londres e París. Esa rapaza ten moita sorte. Ti queres? Seu pai manda a Celavella como se fose unha das súas pertenzas. A unha vila chea de extraños para ela. A filla de don Benigno Castro ten que encontrarse no Eldorado como na súa propia casa. Dona Teresa Castro. Matilde, a miña secretaria. Encantada. Estou segura de que Matilde ten moitas cousas que facer. Está ao servicio desta casa. Se me desculpan. Que é isto? Que foi? Que pasa, Laureano? Enviarme isto. Tranquilo, home. Xa, pero... é moi raro. Creo que é algo relacionado cos asesinatos dos que me culparon. Don Pablo, teme que axudar. Quérenme matar. Síntome perdido. Que
imos facer? Estou moi preocupada. Eu tamén, é moito. Pero ti preocupas todo o que non te tens que preocupar. Que importancia ten iso, home? É unha ameaza, non O ves? que é unha ameaza é que o colar non está no seu sitio e temos que buscar. Disculpen. Sí? Podo levalo xa? O colar non lle pasa nada. Matilde, ti sabes algo. Vasmo contar ou teño que adiviñar? Don Pablo, eu sempre ao seu servicio. Se o denuncian a Guerra Civil, Venceslao podría examinar as pegadas da Caixa Forte e dos anónimos. Por min. Deso nada. Se Laureana e Leocadia confían tanto en vostede, seguro que o atopa antes que a ninguén. Estoulle collendo aquela eso de ser detective.